O Plan Integrado de Emprego é unha das patas fundamentais dentro dos obxectivos da Mancomunidade do Salnés. Cada ano 100 participantes fórmanse neste programa de emprego cunha alta porcentaxe de inserción laboral. Para informar da situación laboral do Plan de Emprego, a Mancomunidade lanza a revista Emprega Salnés. Esos conteúdos se irán centrando en este caso, como podedes ver, en entrevistas realizadas a distintos empresarios da nosa contorna, cos cuales moitos deles se teñen asignados a convenios de colaboración coa Mancomunidade do Salnés, a xóvenes emprendedores, a persoas que non emprenderon pero que foron alumnos e alumnas do noso obradoiro e que poden dar a súa perspectiva de como lle foi, despois de terse formado ampliamente, como sempre decimos desde a Mancomunidade do Salnés. Os avances e os éxitos conseguidos polos alumnos serán recollidos en Emprega Salnés. Esta revista o que pretende é mostrar un pouquiño o que vamos facendo, o que logran os nosos alumnos, porque ao final os protagonistas son os nosos alumnos. Cando participantes do noso programa emprenden, cando temos xente vixiando de noite con cámaras térmicas e drons o noso parque de bateas. A revista terá carácter semestral. Nela tamén se recollerá a información das empresas que colaboran co Obradoiro de Emprego. Nesta primeira edición publicáronse 500 exemplares para repartir entre os concellos e as empresas implicadas. Bueno, intentamos que llegue a todos para difundir la información de todo aquello que estamos haciendo y un poco para implicar a nuevas entidades a que se animen a la participación y que todo vaya rodado en las próximas ediciones. A clave do éxito do Obradoiro de Emprego é a comunicación constante coas empresas para coñecer as súas demandas. Na actualidade, co programa colaboran 705 entidades. Información que tamén recollerá Emprega Salnés. As liñas e os programas habilitados atenden sobre todo a realidade do mercado laboral e das circunstancias de cada momento, así se mira tamén na propia revista na que se valoran moitísimos dos sectores que están implicados. Dos 100 participantes da edición anterior, 96 conseguiron un contrato laboral. Entre os contidos da revista pode coñecerse os sectores nos que se incorporaron e a cantidade de persoas que contrataron.